A autoridade laboral rexeitou o ERTE por causa maior iniciado de forma unilateral pola empresa Coimba de Vilaxoán. A Consellería de Traballo dá razón á CIGA e sinala que o expediente de regulación temporal de emprego debería ser negociado por todas as partes, garantindo a continuidade da actividade da fábrica. Unha actividade que dende o sindicato temen, xa que a empresa aínda continúa coas obras. Isto nos deixa, unha vez máis, unha incertidume no aspecto do arranque da fábrica, porque se están realizando unhas supostas obras e tamén segue no aire o tema do comenzo da actividade. Unha vez que o ERTE non foi autorizado, a empresa tivo que reincorporar ao persoal indefinido, a metade dos 18 traballadores. A CIGA denuncia que a empresa contratou a unha empresa externa para realizar uns traballos que podería estar facendo os empregados afectados polo ERTE. Igual que xa detectamos en semanas anteriores, aquí hai persoal externo realizando tarefas propias que podrían estar realizando o persoal fixo discontinuo, como son de ordenación, de material, caixas e temas no almacén. A empresa pagou aos traballadores os salarios pendentes, pero aínda non se reuniu con eles para negociar o ERTE. A CIGA solicita unha xuntanza coa dirección da fábrica e informa a Inspección de Traballo que aos empregados non se lles encarga ningunha tarefa. Visto a calada por resposta da dirección de empresa, pois hoxe rexistramos unha solicitude de reunión urxente, a que esperemos que se nos dea traslado formalmente, e tamén, canto que Inspección Laboral e demais, se veña a constatar que realmente o persoal que integrado do ERTE para a fábrica, o indefinido, non se lle está dando carga de traballo, non? O sindicato ten medo que detrás deste retraso das obras haxa planeado un peche patronal. Esas supostas obras, que algunhas deberían de estar rematadas, siguen, pero non temos constancia de cando se inicia a actividade, e cada semana que pasa ca empresa pechada, perdemos capacidade e músculo a nivel empresarial, e iso é consciente calquera dirección de empresa. Entón, outra cuestión é o trasfondo e os intereses que poidan ter aquí de solo urbanístico como teñen manifestado. Segundo o sindicato, un dos motivos que dá a empresa para explicar o retraso das obras é a falta dunha licenza municipal. Un motivo dos que a CIGA dúbida e polo cal solicitou unha reunión coa alcaldía de Vilagarcía para coñecer a realidade.